Mindo Música volverá a encher de sons este verán a cidade de Mondoñedo. O Festival de Música de Cámara terá lugar do sábado 26 de xuño ao domingo 4 de xullo en lugares senlleiros como a Catedral, a Casa dos Coengos, o Auditorio Municipal e o Centro Cultural da Alcántara. A deputada de Turismo Pilar García Porto e a súa directora Rebeca Maseda presentaron este luns a terceira edición do certame no Pazo de San Marcos. Que é un festival que consiste en achegar a música á xente a través de concertos, pero tamén de faladoiros, de entrevistas, encontros coa veciñanza. Vamos, que se trata de disfrutar da música, pero tamén de convivir en torno á música. A Deputación apoia a Mindo Música cunha chega de 3.000 euros. A veciñanza poderá asistir de balde. Ten a capacidade de achegar ata Lugo artistas europeos de gran prestixio e que destaca ademais pola calidade, pola aposta pola promoción da riqueza histórica e cultural coa que conta a cidade de Mondoñedo. O programa principia cunha novidade, o Parroquias Tour, un miniconcerto e encontro cos veciños de varias parroquias. Visitaremos sete parroquias de Mondoñedo, faremos un pequeno concerto e un encontro cos veciños, que para min case igual de importante. O sea, un pouquiño para falar tamén do festival, pero xa non só diso, senón para falar de música, de cultura, de arte, que eles tamén falen. Ademais, inclúe unha actividade divulgativa co alumnado da Escola Municipal de Música de Mondoñedo, entidade coa que a Deputación colabora con 33.000 euros a través do Plan Único.